seguir facendo agora. Por parte do Grupo Socialista, ten algo que objetar? Sí, no, bueno, nos vamos a apoiar, vamos a votar a favor, ainda que, bueno, tamén, evidentemente, somos partidarios de poder haber un centro de formación á muller en Valadouro, pero tamén somos partidarios da eficiencia, eficacia e a rentabilidade dos servicios. Por lo tanto, bueno, estaba facendo a través de Burela, non lle representa ningún coste ao Concello, e sí que é certo, bueno, que se iría información a todas as mulleres do Valadouro ou persoas, non só mulleres, que ese centro compete tamén neste Concello e que poden pedir asesoramento, orientación e todo o que precisen nel. O noso voto vai ser favorable. BNG? BNG, bueno, nosotros tamén vamos votar a favor. Parece unha cousa boa, é xusta, é necesaria. Vamos votar a favor. Bien, José. Bien, votos a favor? Contra non, abstencións tampouco. Actividades de control. Asunto número 3. Dación de contas de resolución de alcaldía. Dase conta da resolución de alcaldía recollidas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes deste Concello dende a celebración da sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 6 de maio de 2026, conforme se recolle na acta da mesma, e que son as comprendidas entre as seguintes. Resolución número 231/2026, do 30 de 4 de 2026. Resolución número 378/2026, do 26 de 6 de 2026. Todas elas atópanse a disposición e poden ser consultadas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes. Nosotros temos aquí unha moción por urxencia. É un momento ahora. Sí, puede. En primer lugar, no, hai que vamos votar a urxencia. Sí, vou repartir unha copia a cada... Señor secretario. Gracias. Me la pasas al correo. Gracias. Bien, por parte nosa, teño que dicirlle que non vamos a votar a ausencia, porque eu estivo moito tempo para presentar esta moción, e ven sempre a última hora con estas historias, e
Eu tampouco sei se é certo o que usted dice aquí. Como? Que non sei ni se é certo o que usted dice aquí. Iso é o que dice usted. É o de todos os No, anos, é o que dicen todos os pechos do comité. Por favor. Se a presentara antes, dábanos tempo a estudiar, a saber se usted contaba a verdade aquí ou non. Por lo tanto, nós A usted non lle parece vamos... urxente que non cerren as camas do hospital, non? A min o que me parece é que o que conta aquí usted non sei se é verdade, se non. Eu teño que mirar. E despois darei contestación. Por lo tanto, se usted presentara a moción no seu tempo, non puido facelo, e non, mira agora, con isto, pois, cando estudiamos, pode contestar, mentres non. Por lo tanto, nós estamos en contra da urxencia. Como nos anos anteriores, este ano vai se volver a facer, van pechar 36 camas. Usted pode darle reviravoltas que queira, pero os veciños de toda a Mariña van preguntarse significativamente a xente que hai, que hai moita xente de vacacións, pois pechar camas eu creo que era xente que nas pecharan. E máis por veciños do Valadouro, que temos unha población bastante envellecida. Eu estou dicindo que non estou a favor de que peche. Entón teremos que Porque votar. estou en contra da forma que presenta usted as cousas. Bueno. Vale. Cando presente, se a presentar no seu debido momento, nós podíamos estudiar a saber se usted contaba a verdade ou non aquí, de todo o que nos dice. Sí. O mesmo cando as presente. Usted No momento, pois, eu non debe lerlo moito por os medios de comunicación, porque creo que se presentou na Diputación tamén. E, bueno, o Partido Popular tamén votou. Na Diputación presentouse como se ten que Entonces, presentar, non como debe... presenta usted. Usted debe darse por enterado de que verdadeiramente van pechar 36 camas. Vale, por parte do Grupo Socialista. Bueno, nós apoiaríamos a urgencia, pero bueno, entendo que hai que votar urgencia, non? Ou estou equivocado? Sí, está debatiéndose. No noso caso, para fundamentar o voto, nós apoiaríamos o voto da urgencia desta moción. Entendo que moitas veces presentalo non en base en función dos datos, lea a prensa, usted sabe perfectamente que van pechar as camas de medicina interna, concretamente. Entonces, cerrase esa planta, de feito xa houve moitas protestas e houve artículos na prensa nese sentido. Non só pola población envellecida, a población que estamos aquí, sino polo que se incrementa a población na Mariña, en toda a Mariña. Nas épocas de máis población, e canto menos atención temos, e canto menos camas temos. Polo tanto, parece-nos justificada a urgencia e a emoción, e vamos votar a favor da urgencia. Si, non? Dixénseme que sí. Eu propoño que vostede teña tempo para falar co Partido Popular, que lle expliquen o que realmente se vai ou non facer. O ano pasado si se anularon habitacións, este ano non sei, que non falei con nadie do hospital, pero o ano pasado sí, que tal, e que se faiga un pleno extraordinario coa moción de él, si realmente, pois, a usted lle corresponden que é certo, pois realmente que non se cerre, pero que se faiga un pleno extraordinario cando usted seña consciente do que lle digan dentro do PP, do representante de Sanidade. Perdón. Agora vais a votar a urgencia, non é usted o que organiza os plenos, non me parece. Non, eu estou propoñendo que se aplace isto para un pleno extraordinario, se é necesario, e que, mentras, o PP estudie dentro de que está na Consellería de Sanidade, que estudie os peche das... Você vai votar a favor da urgencia ou vai votar en contra? Eu fixen unha proposición. Bueno. Por eso mesmo lle estou dicindo, deixe-me falar, e despois se ten que dicir algo, digo. Agora vamos votar a favor a urgencia ou non urgencia? Pero a urgencia ou non urgencia, si dentro dunha semana, igual nosotros despois na presentamos. Pois usted é libre de presentar ou non igual que hoxe a presentou, pois pode non presentar. Non vai usted organizar aquí... Non, eu non organizo nada. Si dentro dunhas... Xa foi a alcaldesa e deixou moi rápido.
Deixounos... Home, antes... Claro. Non pode ser usted que organice... María José. Antes de acabar no xuzgado polo penal, claro que os deixei. María José. Olvídese do tema. O que propón, a min pareceme ben, porque, efectivamente, eu o que lle acabo de dicir, eu teño que consultar cal foi o motivo polo que fan, e logo despois contestarei. Vale? E pareceme ben a actitud de facer un pleno... A ustedes non lles parece urgente... Pero, home, non seña maleducado, déxeme terminar. Non lles parece urgente a sanidade na América. Naide dixo eso, dice usted só. Están dicindo que non é urgente. Non é urgente. Usted sabe perfectamente que foi que se leu nos medios de comunicación. Fixeron outros anos, usted sabe perfectamente que se van pechar esas casas. Final da intervención, o que se propón é iso, de facer un pleno extraordinario, e entonces facemos agora a votación. Votos a favor da urgencia, en contra. Vale. Se non a quere volver a presentar, non a presenta. Bien, punto siguiente, rogos e preguntas. Bien, tiña que contestar unhas preguntas que quedaron do pleno anterior, escribindo aquí porque senón olvídanse unhas cousas. Referente ao Grupo Municipal PSOE, a pregunta da RPT. Como sabe, este Concello atravesou por un momento de adaptación entre a marcha do secretario en acumulación e a volta da secretaria titular. Además disto, no mes de marzo deste ano observouse un problema de resposta de pagos a proveedores por circunstancias que son coñecidas por todos. Desta forma, o Concello tuvo que dar prioridade ao pago de facturas, de obrigas pendientes e tamén ao recoñecemento dos extrajudiciales créditos. Isto deu lugar a que a RPT permanezca sin poder ser tramitada, por dar preferencia aos temas pendientes que eran de maior importancia. Aproveito tamén para contestarlle a outra pregunta que se fixo sobre o padrón do SAF, que xa está sendo retomados para volver a remitir aos usuarios. As sancións polo impago de 4 trimestres do IRPF, efectivamente consultada esta cuestión, observouse que se debe a liquidacións do primeiro ao cuarto trimestre do 2023. Do primeiro ao cuarto trimestre de 2023, que foron notificados ao Concello o 30 de marzo de 2026 e, polo tanto, procedeu a pagarse. Outra pregunta do Presidente solicitaba tamén a información sobre a realización do Plan Económico Financiero, incluído no informe de adaptación da liquidación do 2024. Sobre isto pode informarle que está avanzando nos traballos sobre o mesmo e que pronto lle podemos dar máis noticias sobre isto. As preguntas que me había formulado o grupo do BNG sobre as ventanas do colegio, eu mandei ali unha persona a mirar e dixo, bueno, pois habrá que esperar a que chova a ver por onde entra auga, que non se veu que entrase auga ninguna. Pero, bueno, como non choveu estes días, pois por iso mesmo, cando chova irase ali e mirará a saber que é o que pasa. Sobre a publicación dun xornal de máxima tirada provincial que este Concello estaba entre os de alto risco financiero e pagamento de dubidoso cobro, pódese informar que a situación nunca foi tan grave e que agora mesmo hubo unha mellora importante na atención aos pagos pendentes. A atención importante aos pagos pendentes é que se pagou xaneiro, febreiro e marzo e hoxe terminouse para pagar o de abril. Que non hai acreedores chamando e preguntando polas súas facturas e, como sabe, aínda no recoñecemento extrajudicial de créditos aínda se pagou unha factura da súa época, a dos autobuses. En canto a petición feita polo seu grupo solicitando por intervención se emita un informe sobre o estado de contas no momento actual, esta alcaldía, despois de solicitar asesoramento sobre esta cuestión, informalle do seguinte: a legislación local di que os informes de intervención emitiránse sempre que así o pida o alcalde.
cando unha norma con rango de lei o establezca, ou no caso de que o solicite un número do tercio legal de membros da corporación, pero solo para aqueles asuntos que vayan a tratarse no pleno. Por outro lado, creo que os asuntos que se tratan nos plenos xa levan informe de secretaría e máis de intervención. Por lo tanto, o que pide vostede é que se elabore un informe á carta, que non é función da funcionaria Non van a responsable. ter logo informe sobre o estado da conta, non? Vostede o é o que lle dixe? Sí, sí. Vale, bien. Outra pregunta que me facía era, a día de hoxe, aquel día era o día 6, o estado de cuentas. O día 7 eu saquei un certificado do estado de cuenta no banco e había un saldo de 1.022.955,23 euros. O día 7. Neste momento, depois de haber feito os pagos, pois, sobre 850.000 euros aproximadamente. Ese é o estado de contas que hai. Bien, contestado isto, pasamos aos rolos e preguntas. Por parte do Grupo Socialista, pode efectuar as preguntas. Pois un pouco atendendo, recibimos unha notificación hoxe en relación á consulta do expediente que habíamos solicitado de Cabezán. Sí. O que, bueno, un pouco se nos emplaza a que poñamos un día e que se dá acceso de forma digital ao expediente. Bien, mandaremos seguramente un correo electrónico, non sabemos se queren que seña por sede electrónico ou por correo electrónico, dicindo o día. Queríamos un pouco aclarar se o día é un día inteiro, 24 horas, 2 días, un momento, 5 minutos. Queríamos saber un pouco esa información e se vai ser ahora, a partir de agora, esa forma de acceder. Nós non lle poñemos pegas a eso, pero queríamos ter un criterio, porque claro, hasta fai pouco tiñamos que vir aquí consultalos, agora é de forma digital, non sabemos se o secretario, secretaria, se o alcalde, concejal. Bueno, queríamos un pouco saber se vai haber un criterio sobre eso, vale? Bien, De todas formas, recibimos hoxe notificación, precisamente ahora, imagino que era para que non lle preguntáramos agora no pleno, pero bueno, é unha solicitud feita o 5 de maio, ou o 4 de maio, non me acordo, e sí que é certo que, bueno, sin problema, non sei cal é o medio que prefire, se por correo electrónico que lle comuniquemos ou se lle comunicamos por na sede electrónica. Non sei cal é a forma que prefire. Pois sí, non? Perdón, a mí me sirve cualquiera. Quiero decir, una vez que el alcalde ha concedido la resolución... Sí, hay resolución y hay decreto, sí. A mí me da igual. Cualquiera de ellos, usted me lo indica y... Vale, perfecto. Bueno, pues farémoslo antes das 24 horas, vale. Entonces, bueno, eso por Quedábame dicir que referente ao parque pois xa se licitou o día 3, termina o plazo de licitación. E se quere o proxecto, pois tamén yo pasamos, sin problema. Sí, solicito tamén por escrito. Respecto á contestación destas preguntas do pleno anterior, especialmente a do SAF, porque está así, non sei canto que retraso se leva no SAF, pero debe cair casi un ano de retraso, un poquinho polas contas, incluso eu como usuaria. Cal é o plan para un pouquiño actualizar o cobro? Pois o plan vai ser cobrar un mes en que se está e unha parte, os que teñan moita cantidad, pois unha parte solamente do mes atrasado, hasta que se vayan pagando todas. Un prorrateo? Vamos a ver, se por exemplo agora se paga o mes ou se cobra o mes de maio, por exemplo, sí. Pois, bueno, cobra o mes de maio, no primeiro pendiente, pois os que teñan pouco metese todo. Pero os que teñan moito, pois meterase unha parte proporcional. É dicir, prorratearase, é dicir, farase o mes en curso, o mes que toque, porque eu, polas miñas contas, é moi posible que o último mes fora maio do 2025 ou junio, ou agosto, non sei, por aí. Non me acordo. Setiembre, bueno, pois non iba eu tan deses de ano, entre outras cousas, porque eu son unha das que eu pago. Entonces, a cuestión sería eso, é dicir, o que non poden é pagar dous recibos as persoas cada mes, porque non foi un problema das persoas, non un problema dos usuarios. Porque unha non deben, porque usted non diría aquí dixo que o deben, non deben. Un recibo non emitido non se debe, e outra porque ademais non é un problema
dos usuarios, non é un problema dos habitantes, é un problema do funcionamento do Concello, vale? Totalmente de acordo. Pois temos, eu creo que a usted tamén lle fastidiaría e entonces, bueno, queríamos saber e que a xente sepa como se vai facer, se vai ser un mes en curso e prorrateado pois un tanto por cento para ir homologando. A nós de facelo pareceríanos a forma máis normal e era a que propoñíamos, vale? O de a quen sí, a quen non e quen moito non, eso xa sabe que é un criterio moi subjetivo, é moito e pouco, evidentemente. Pois imagínese a xente que pagamos 300 e pico euros ao mes, pois ao mellor meter nun mes 2 meses xuntos de 600 e pico, pois fastidia a xente, hai xente con esa cantidad, polo tanto é a forma e o intentar é regularizar. O importante creemos que non se volvan a repetir estas situacións, que nós tamén xa as vivimos e que non se volvan a repetir, é dicir, hai que ter un pouco de seriedade, vale? Se as cousas siguen avanzando como están avanzando, pois supoño que non habrá problema. Bueno, había secretario, había personal, porque cando nós tuvemos non estaba ni o apuntador, pero agora tampouco entendemos o motivo tanto todo ese personal, pero bueno, queríamos un pouco que quede aclarado e que a xente sepa un pouco como se vai cobrar. Bueno, respecto, os rogos e preguntas que facemos nós neste pleno, queríamos, en primeiro lugar, facer un pouco de fincapé en algo un pouco máis lexano en canto á administración, pero que queríamos recalcalo, e é que na relación de ayuntamentos e diputacións que incumpliron as obrigacións de suministro de información en relación á lei do 2012 para as operacións indicadas no ejercicio 2025 do Ministerio de Hacienda, o Concello de Valadouro aparece con 5 incumplimentos, vale? Aparece con un incumplimento da execución do cuarto trimestre, isto é, en relación a que non presentaron a información nin os datos. A execución do cuarto trimestre dos presupostos do 2024, é dicir, sempre é no último trimestre. A execución do 2025, que tiñamos secretario, tiñamos que personal. Eu digo porque, como se utiliza moito o tema de que non hai xente, como os servizos efectivos prestados polas entidades locales, as liñas fundamentales do presuposto do 2026 e os planes presupuestarios a medio prazo 2026-2028. Todos estes son 5 incumplimentos. Non vamos a dicir, porque é unha relación de todas as comunidades autónomas e de todos os concellos. Non vamos a dicir que non hai outros concellos que non incumplan, pero dos do Valadouro é dos que máis incumplen, polo menos da provincia de Lugo. Entón, queríamos que constara en acta isto, que quixera que nos explicara, se considera ou non lo quere explicar noutro pleno, por que se dá esta situación e por que estamos neste listado, e queríamos que constara en acta. Perdón, foi moi rápido, verdad? Sí, perdón. Quería pedir... É un problema, que xa mo dixo aquí o señor alcalde, que falo moi rápido e moito. Quería pedir si esa información tamén me la puede pasar a... Eu teño un PDF, eu poido trasladarlle se quere por correo electrónico, non sei como quero medio... No, gracias, por PDF. É un PDF pesado, entón seguramente é do ordenador da casa. Perfecto, vale. Entón, bueno, queríamos que constara en acto e que un pouco que nos en acta e que nos explicaran sobre esta situación. E despois, bueno... Xa considera que lle contesto no próximo día. Como? Digo que xa considera que lle contesto no próximo día. Vale, perfecto. Non, eu entendo... Sí. Non sei se usted sabía que estábamos neste listado ou non, pero bueno, evidentemente en parte está no seu dereito de facelo, vale? Respecto ás obras que están en marcha, queríamos ver sobre a planificación de acceso aos comercios. Nos está chamando un pouco a atención o acceso aos comercios da plaza, coas obras da plaza. Tampouco falamos cos comerciantes, tamén hai que dicilo, pero hai ali en concreto dos comercios que pensamos que están ampliamente perjudicados, porque non vemos moi ben o acceso, sí que se expoñeron pois como unha rampa de madeira, pero o acceso, claro, é toda a zona de obras, zona vallada, que sería a carnicería e máis a mercería. Entón, bueno, non sei se hai un plan para eso, se usted falou con eses comercios, se están tendo algún problema. Falouse con eles xa antes, falaron con eles da empresa, falou con eles a ingeniero que leva a obra, quedouse de facer iso, e o que está facendo é quedaron conforme. Non creo que nadie fose protestar agora. Pareceme raro, vamos, non sei. Así realmente a vista é un pouco dantesco. Non sei se había posibilidade de facer esa parte, deixala para o final e pasar a facer como un pasillo. Non, porque o que se vai facer agora, antes de nada, é facer as aceras. Entón xa queda libre xa para o acceso para todos eles. Entón non sei se para a semana xa empezan a facer as aceras e depois faz o resto. Entón foi como planificaron eso. Vale.
outra pregunta sería, hai un camiño que además presentamos un escrito para que se rozara, o camiño que vai de Tanín de Abaixo a Tanín de Arriba e o camiño que vai da Senra a Tanín de Arriba, e ese camiño da Senra a Tanín de Arriba, que entendo, a nosa idea que é un camiño público, sí que vemos que está totalmente cerrado na parte final, indo desde a Senra hacia Tanín de Arriba, hacia rematar, se dá conta, verdade, o que estou falando? Sí, onde vivía Paleo. Exactamente, onde vivía Paleo, que en paz descanse. Está totalmente cerrado, de feito, tú pasas por ali en coche, chocache unhos árboles, eu entendo que está sobre unha vía pública todo aquelo, e creo que é importante, creo que ao mellor o Concello sí que ten que facer aí algo, entendo, temos técnico forestal, verdad? Tuveron 11 anos para facelo, non fixeron. No, como é que fallo. pero por eso esperamos a que extrae usted para que lle dicirlo a usted. Sí. Tampouco sei se antes lle fixeron algún tipo de notificación e se antes estaba tan cerrado. Podo asegurar que non. Estuvo sempre. Que eu vivo na zona, non. Estuvo sempre. Tan cerrado non. Vale. Estuvo sempre. Bueno, respecto a ese camiño, usted me dice que está nesa situación, entonces, queremos dar parte sobre él, vale? E despois, non sabemos se van a facer algo de bacheo, se hai proyectado facer algo de bacheo en algunha pista, en algún camiño municipal. Sí, vais a facer bacheo con aglomerado en frío, xa o copiamos aí, de o tiro con arco, e empezará sobre cando se poida facer. Ten previsión de cando? Pois previsión non, porque según vayan surgindo cousas, pois unha semana ao mellor podes facelo e a outra non, entón irase facendo cando se poida. De feito, no Cadramón estuvo facendo 2 pistas agora, hai outra pendiente que se vai facer xa rápido tamén, ali outra en Vilacampa, e irase facendo as máis deterioradas primeiro e despois bachear. Un pouco unha opción tamén sería que os veciños fixeran saber aqueles sitios que están deteriorados, vale, que vamos vendo para facer este camiño en concreto que lle acabo de falar agora, tamén sería un deles. Eso por un lado. Fai dentro dos planes da Diputación, do Plan Único da Diputación, houbera un proxecto de colocación dunhas antenas, que sería o proxecto LoRa, que supoño que o conoce, que son unhas antenas que hai especialmente aquí nesta zona, se puñeron no Plan Único en relación ao tema de control e localización de ganado, vale, para a xente que tiña ganado no monte, etc. Nos comentan que unha das antenas, hai bastantes antenas, eu creo que foi o Plan Único do 2022, e que se debeu justificar no 2023, non o sei, ahora mesmo de memoria non o sei, pero sí que é certo que nos falan de que a antena que hai nos Penidos que está tirada. O que había nese proxecto era que o mantenimiento despois desas antenas, o que sería se caen, levantalas, etc., que era do Concello. Vale, e aparte, é algo que están utilizando, ten moitísimos usos o proxecto LoRa, é dicir, ese proxecto de moitísimo, é dicir, desde medidores de temperatura, control ambiental, pero aquí especialmente estábase seguindo, están utilizando moitos ganaderos e moitos agricultores para o tema do control de ganado, vale? Entón, nos deron parte deso, vale? De que non sei se usted tiña coñecemento ou non, nos Penidos, que hai unha antena tirada. De momento sigue emitindo, pero claro, se está tirada, a mellor hai un momento que deixa de emitir. Eu aquí que tiña que darlle gracias por avisarme, que eu non o sabía, e procuraremos ir. Podes mandar a situación, onde está? Pois non sei, nos Penidos, supoño que sí, que podemos mandar un... En Facebook falei un subsó telefónica. Podes ir tú a mellor e iso mandarlle así. O ideal tamén sería o mellor que todas as antenas que se colocaron, a mellor incluso telas situadas. Son unhas 12 ou 14, nos postes do local público. Hai varios. Que o ten problema é esta. Esa está tirada, tirou o momento. As outras, en principio, ben, pois pasaremos a puño de ver. E despois queríamos tamén preguntar que problema hai cunha solicitud de licencia para a tenencia de animales potencialmente peligrosos que ten unha retaíla desde o día 3 de 2 de 2024, que estábamos nós no grupo de goberno, hai que dicilo, e que posteriormente non se lle deu contestación e non se resolveu. Nos consta que o 3 de 2 de 2024 fixo unha solicitud esta persona de renovación dunha licencia que xa lle foi concedida en
2018. Hai unha resolución do 6 de setembro de 2018 concedéndolle esta licencia para a tenencia de cans potencialmente peligrosos. Estas licencias teñen unha duración de 5 anos. En febreiro de 2024 pide a renovación da licencia e non ten ningún tipo de contestación, só lle piden documentación un mes despois e queda aí, queda totalmente no limbo. Ante isto, esta persona plantea varias reclamacións ao Concello. Usted ten conocemento desto? Pois tuve en conocemento hoxe e asinei unha persona para facelo. Mañá vai a chamar e retomar iso e facelo. Pois queríamos un poquinho que nos explicara, porque unha persona que solicitou desde esta época, despois seguiu solicitando, non se lle contestou, e hai varias comunicacións do Valedor do Pobo do 24 de outubro de 2025, do 27 de novembro de 2025, pedindo documentación do 16 de setembro de 2025, é dicir, previa, e do 7 de xaneiro de 2026, e finalmente o 23 de febreiro de 2026 se lle contesta ao Valedor do Pobo, despois dun ano e pico, reiterando a petición desta solicitud, cousa que tamén me parece grave que usted non tuvera conocemento desto, tal como está dicindo, vale? E que nestas, deixeme acabar solo, e nesta contestación que lle dan ao Valedor do Pobo, despois dun ano, o Valedor do Pobo, a Valedora do Pobo, pedíndolle, dicen que durante o período no que debería terse impulsado a tramitación do expediente concorrendo circunstancias organizativas excepcionais, baixas temporales de personal en áreas administrativas no 2025. Bueno, nosotros non sabemos por que o personal se ausenta, é dicir, non preguntamos se está de baixo ou non, creemos que non debemos sabelo, ni debemos meternos neso, pero bueno, pensamos que tuvo todo o mundo traballando e houve o secretario. A acumulación significa de expedientes e tarifas administrativas de carácter prioritario, limitación estrutural dos medios e circunstancias indicadas provocaron que o expediente non fose impulsado no tempo debido. A resolución destas cousas son de 3 meses e non se resolveu, quedándose en resolución expresa sin que existise intención de desatender a solicitud de presentar de tal. É consciente da obriga e que o fará, é dicir, que o fará. Isto é en febreiro de 2026. Estamos a 1 de julio de 2026 e esta persona non ten resolución. De feito, volveu a meter unha solicitud ao 16 de 6 de 2026 dicindo, bueno, aquí que pasa? É dicir, lle dicen ao Valedora do Pobo en febreiro que sí, que a van a atender e a estas alturas en junio estamos sin resolución. Entón, queríamos un pouco que nos explicara isto. Por que se dá esta situación, como podemos justificar isto, este tipo de desatención, non sei se nos quer explicar. Xa lle dixe que me enterei hoxe de todo o tema e que designei unha persona para facelo. Non lle vou a dicir máis nada. Vale? Bien. Algo máis? Pero considera que é grave, verdad? Bueno, ese é o problema. Perfecto. Eu digo porque, bueno, xa sabe a miña opinión sobre estas cousas. A nosa opinión. Entonces partimos da base que esta persona se lle vai resolver no tempo o mínimo imprescindible. Vas poñer en contacto con ele mañá por se lle falta alguna documentación e automáticamente se fai. Pois veremos se é así, se non no seguinte pleno. Papeles andaban navegando dun lado para outro e... Como? Como? O que lle dixe, acabei. Xa, pero Bueno. Pero os papeles andamos navegando, somos os administrados, é dicir, usted mire das cousas que falamos aquí. Vale, María José, que non lle vou entrar, e todos nos equivocamos. Termino. E todos nos equivocamos. Vale. Bueno, usted só entra nos trapos que lle interesa. Vale. Bien, pois entonces esperamos que se resolva. Vale. Vamos moi pasados de tempo nesta situación e ademais é unha persona que cumple. Máis vale tarde que nunca, non se preocupe, xa se faz. Se chega. Eso. Vale. E despois queríamos tamén volver a incidir no tema das asociacións de vecinos. Nos sinto, xa sei que lle cansino, que non lle gusta, este tipo de cousas, pero pensamos que é fundamental establecer nos presupostos do 2026, que ainda non os temos, non sei se os vamos ter, unha partida presupuestaria non graciable a que me interesa a min, a que me digan de palabra, porque ao final vimos que as solicitudes que se presentanse moito fora despois do presuposto, de haber presentado un presuposto, é dicir, ustedes meten no presuposto 2025 unhas axudas a unhas asociacións de veciños que presentaron o proxecto un ano despois. Isto como é? Vale, entón, creemos que todas as asociacións de veciños deben ter unha dotación económica dentro do presuposto.
pode que seña de concurrencia competitiva ou non. Eso, como vostede como alcalde pode determinar o equipo de goberno. Pero sí que é certo que é importante que todas as asociacións de veciños teñan unha forma de financiación por parte do Concello e que poidan organizarse de forma anual. Así que seguimos reiterando a petición e o rogo de subvencións para todas as asociacións de veciños do Concello. E creo que non me queda nada máis. Pareceme que xa se explicou ben explicado as asociacións de veciños que queiran facer algunha intervención que o soliciten e meterase. O que estaba pasando hasta ahora, non. O que necesite que o solicite e facerase. O que son camiños e outras cousas que tamén estaban pedindo facer as asociacións de veciños, eso non ten sentido ningún. Se é do Concello, que nos ten que facer o Concello, non a través da asociación de veciños. E outro tipo de intervencións? Xa o expliquei 50 veces. E outro tipo de non lle de voltas, intervencións? non hai máis voltas. Pois non, claro. Esos dixos camiños son do Concello. E o resto? Actividades, organización, Que fomento. faigan unha solicitud, unha memoria valorada e atenderase. Pero un ano despois de presentarlo no Un ano presuposto. despois non, antes dos presupuestos. No, Non lle de voltas. No, doulle as voltas que queira. Vale, Como acabou. vostede Por está no parte do registro. delegado, ten algunha pregunta? As cousas están no registro. Por Usted parte meteu do no delegado, ten algunha pregunta? Usted meteu no presupuesto cousas que non estaban presentadas. Dase por terminado. Bueno, Ten algunha pregunta? Sí. Vale, pois adiante. Mantemos unhas preguntas e unhos ruegos. Vale. O ruego. A primeira pregunta era por que está cerrada a pista multideporte no Concello cando hai un convenio ca Xunta de Galicia, que foi o que amañou cando se fixo, de que tiña que estar aberta 5 anos para todo o público. E agora nestes momentos encontrase cerrada. Os nenos que queren ir xogar saltan a valla, bueno, a xente que quere ir xogar non pode entrar. Bueno, a iso pode contestarlle Ana, que tuvo hoxe no Consello Escolar e falouse dese tema. Entonces, en que se quedou, que acuerdo se quedou? Non se pode ter aberta porque, bueno, noutros colegios o que pasa dentro do patio é cousa do colegio, entón outros colegios houve problemas, entón a solución que se atopou é de acabar de cerrar, de vallala, que queda un cachiño, non sei se sabes por diante, e facer unha porta por o contralado do pabellón, para que poidan entrar sin ter acceso ao resto do patio do colegio. Bueno, habría que fazer outra porta para o patio do colegio, pero estaría pechada, é dicir, 2 portas e acabar ese entrada. O que pasa dentro non permite porque non... O que pasa aquí dentro é cousa do colegio. Entón, enténdese que non queren que entren po recinto do colegio, non pa pista. A pista poden entrar, pero claro, Non, pa pista, cando se fixe o convenio de colaboración, exixe 5 anos que se a Xunta de Concello do Douro sí, pero o de patio... aberto ao público. Sí, pero o patio ten que estar pechado. Vale. Entonces a solución é... Sí, cerrar para que só nos acceda a pista. Só queda un cachiño, cerrar e facer unha porta, pequena porta contra o pabellón. Despois outra que ten ao colegio que teña pechado, para que non se abren as instalacións do colegio. Esas obras vamos a facer agora, tampouco cuidamos, pues vamos. Queda moi pouco cachiño, sabes? Sí, ali por a esquina. Sí. Meter a porta aberta sempre. Tiñamos aquí outra... Queríamos saber se se está levando a cabo algo de vigilancia no tema de como deixan, se sei que aínda non se levou a cabo a modificación da ordenanza onde íbamos poñer, onde foi aprobado en pleno para poñerlles unha fianza aos madeiristas, e entonces eles siguen campeando, facendo as súas, por onde pasan eles pasa como o cabalo da tila, ali baixando da Rapa hacia a Esqueira deixaron o camiño que non suben nin os todoterrenos. Quero saber se estás levando algo de control sobre eso. Pois tivemos unha pequena reunión con madeiristas que damos de volver a telo outra vez para chegar a un acordo a ver que é o que se pode facer. Claro que se levou a pleno, se aprobou en pleno por unanimidade, como se aprobaron outras cousas, como é, por exemplo, sabe usted algo da Diputación, como está o tema de... Tamén se aprobou aquí por unanimidade.
E como dice usted, os seus amigos fixeron algo da carretera do Cadramón. Se aprobou aquí en pleno, por unanimidade. Bueno, os meus amigos son, eu Así dice considero usted, amigos eu de todos, pero o tema, obras vías creo que é cousa do PSOE na Diputación. Entón o culpable é María José. Sí, eu non sei como está eso, pero... Nosotros vamos detrás da que se mencionou, é un pouco por alusións. Evidentemente, eu creo que calquer cousa por unanimidade sería levada adiante e hai que peleala. E se por unanimidade hai que peleala contra os teus, contra os de frente, contra os amigos laterales ou os colaterales. Vale. Nós seguiremos e cando queira seguimos peleando co tema da Diputación, que ademais están en eso, nos consta que están buscando empresa para arreglada. Pero, independientemente deso, eso non quita que algo que se aprobou por unanimidade, como que é unha fianza para o tema dos maderistas, que non se pode aplicar e facer. Era por ilusións, dos dous. É o mismo. Igual que tanto se rieu de como rozábamos nosotros o ano pasado, por que non se ríe agora? Non ten gracia. No, este ano parece que é máis profesional o tractorista, dice todo o mundo, pero bueno, pero non lle ten gracia, como roza a Diputación non lle ten gracia. O tema de como se rozou a primeira vez están nas atajías que se poden verse tanto das rotas, tanto das rotas. Ten máis preguntas? Si, tiña outra aquí o tema de agora que leva casi 2 anos este no goberno, queríamos saber como estaba o tema do polígono, porque como estaban os terrenos comprados, as modificacións feitas, se dera algún paso adiante no tema do polígono industrial. Terminado non tiñan nada. Terminado que non tiñan nada. Non tiñamos nada, bueno. Os terrenos únicamente. O terreno non está comprado? Sí. Bueno, pero terminado o tema de... As modificacións esas non estaban feitas? Non. O boletín oficial de provincia máis o dólar non se faz. Non estaban feitas. Estaban feitas, pero estaban sin aprobar. Faltan aínda, estáse niso, tan pronto teña, xa lle direi, non preocupa. E sigo dicindo o mesmo, estábamos sin polígono por culpa súa. Por culpa, sigue. É sigo yo dicindo, é direito toda a vida. Estamos sin polígono por culpa súa. Dixo un 100 veces e sigue dicindo. Sí. Algo máis? É porque tamén terei a culpa do terremoto de Venezuela. Niso non. Bueno, temos aquí uns rogos. Temos aquí uns rogos porque observamos ali unhas deficiencias ali na piscina que ali estaba usted que na súa vida laboral foi electricista. Extrañame que deixe facer isto, porque ali na piscina había a ras de suelo unha tapa tapando un cuadro eléctrico a 380 está amarrado con uns cordós. Non está amarrado con uns cordós. Está amarrado aquí con uns cordós. Non está amarrado con uns cordós. Está admitido... Está aquí a foto. Amarrei no seu. Está aquí a foto. Está amarrado con cordós ou non? Están aí amarrados con cordós. Ou non? Estes non son cordós. Amarrei no seu. Echame o electricista. Deixame falar. Como sabía que usted iba a dicir eso, e iba a negar o evidente, mire, estaba amarrado con cordós, estaba tirado no suelo e chamou un veciño dicindo que estaba a tapa, que houve suerte que non pasou por ali un neno, porque os nenos como non son conscientes do que fan, ás veces podían meter ali armados e quedar ali a pena que non houvese unha cámara para saber quen foi. A 400 voltas está aquí, usted, sendo electricista, estrállame que deixe facer eso. Terminou. Sí, non me terminei ainda, terminei nesta para poderlle contestar. Podo? O señor chamou a min directamente e eu vin ali e collín, e puxen a tapa e puxenlle ese cordón. O día seguinte veo o electricista e ten posto uns tornillos usted non os veo, verdad? Veo o cordón e non quito o cordón ni o vou quitar, porque axuda a fortalecer aquel. Bueno, pero está atornillada a tapa. Está atornillada, non sei, eso con cordón está amarrado. O cordón puxe no eu. Con cordón está amarrado. O cordón puxe no eu. E tirado o tubo. E o día, claro, estaba tirado, pero a mí gustaríame saber quen foi o desalmado que o tirou, mas que reventou as bisadas. Eso sí que me gustaría saber. Sí.
E é verdade que hai que ter... O cuadro, a tapa do cuadro non ten sola. Hai que ser bastante A tapa do diligente cuadro non sale tal, porque pode quedar ali, pode morrer calquera. Vale, A 300, a 400, 380, a 400. O alcalde non a tirou, iso pode ter seguro. No, Foi na poñer. o concelleiro do bloque tampouco. Bueno, non sei. Eu sei que non a tirei, o resto non sei. Quen foi ou quen non foi, non sei. Reventaron a Gisela e tiraron a porta. E agora temos aquí Non hai, tamén... non hai, que darse le enganchado. só unha cousinha, non hai ninguna cámara que poida enfocar aí, non. Porque, bueno, o mobiliario de todos o pagamos todos e é unha pena que a xente que se dedica a destrozalo. No, Pois pero demos un momento máis responsabilidade. encima non sei unha cousa tan peligrosa. Xa. Unha cousa tan peligrosa que vai por ali un neno pequeno, mete ali as mãos, un grande xa non os mete, O pero... que non sei é como autorizaron poñer un cuadro de ata 80 a esa altura. Iso sí que non sei tampouco. Pero está legal. Que máis? Temos aquí unhas fotos, unha foto da Abreu xa Piscina. A verdade é que está sin unha rejilla posta ali, todo, moita seguridade, non ten isto, que pode entrar calquer, poñer aí o pé e ter ali un incidente. A que hora sacou a foto? A que hora sacou usted a foto? Pola tarde. Ou lla mandaron? Pola tarde. Pola tarde? Sí. Que estaba toda sin poñer? Sí. A ver, Está aquí a foto. Pola tarde ou pola mañá? Pola tarde. Pola tarde queixar os usuarios. Que isto non deberá ser aberto nestas condicións. Mentre non se subsanen, porque o primeiro é a seguridade. As requillas están pedidas e non chegaron a chegar. Pois, Hai 2 meses que se pediron, non chegaron, terías que esperar a que chegaran. E Porque mancase ali calquera e por veñen os problemas. se cae na auga, non pasa nada. Que máis? Queríamos tamén saber a ver a que era debido que se volvera a cerrar a Casa da Cultura así durante tantos os cierres. Como? A Casa da Cultura vai cerrar, hai uns anuncios feitos de que vai cerrar unha data. Sí. Non, a cultura parece que para o goberno municipal do Valadouro non é prioritaria. Temos unha concelleira cobrando unha dedicación como se non te vai, a Casa da Cultura cerrada. Ao abrir a piscina xa non van para ali, van para a piscina. Non se preocupe. Ten usted un humor así algo sarcástico. Claro. Sí. As tonterías hai que salgan disso. Que máis? Bueno, era un ruego que os profesionales do centro de salud, algún dos profesionales do centro de salud que con razón e algún usuario queixouse de que estaba a pintura, é verdad, tal e para ver dos techos como en mal estado. E usted como, xa sei que non é competencia do Concello, pero usted como ten un goberno amigo aí na Xunta de Galicia, bueno, instalo a que fixera, que se movera os para que a ver se pintaban o que é o centro de salud, se non dá mal aspecto, é insalubre, así cos techos con moho e as paredes mal. Sí. Xa se levou o CSI, xa o levou a... xa fixo a proposta, non hai moito. Levou fixos fotos para reparar iso. Para reclamar que se pinta. De todas formas, eu tamén falarei con meus amigos, como dice usted, logo, a ver como está. Como dice usted, non me diputación, fale con os seus amigos. Se fixeron con os amigos, para con os amigos ainda vamos, Yolanda, os seus amigos. Bueno, os seus amigos, a ver se nos dotan de presuposto para o polígono. Os seus tal cual. Para o polígono, a ver. Que máis? Non teño máis. Moi ben. Non teño Me dúbida. permitiría... Sí, sí. Bueno, me da igual Sí, despois do sin señor problema Fernández. ningún. Nada, en relación a... Pois se non me distes cabreado ainda, entonces non tengo problema. Non é o objetivo. Sí,
Non é o objetivo normalmente, o objetivo é aproveitar os plenos ordinarios para o que hai que aproveitarlos. Dime, Vale, María José. se cabría. Nada, en relación ao tema de peches de camas, sinto informarle que sí, que está reconocido 12 camas en medicina interna, 12 camas en ciruxía e 12 camas en traumatoloxía. Además digo porque rectifiquei que dixen que iban a pechar medicina interna como o ano pasado, que pechou, teño unha foto dela pechada, e que ademais dixeran os señorales nunha reunión que tuveramos fai 2 anos con el que non iba a pechar ninguna cama, que ali mandamos a fotiño, estábamos todos ali naquela reunión en Lugo, nula. Pero, a ver, É dicir, si lle digo José que foi quen lle preguntou. ten que pedir información, Perdona que che 12 diga. camas en medicina interna, 12 camas en Acórdase ciruxía e 12 camas en traumatoloxía, simplemente eso, vale? bien, eu me expliquei mal ou non me entenderon. Sí, Eu explica. non é que esteña a favor de que cerren iso as camas. Non. Pero teño que saber, pero a menos seña mal educado. Teño que saber cal foi o motivo para poder debatirlle a usted a súa moción. Vale? E se usted presentara a moción no seu tempo e forma, pois xa debatíamos hoxe. E posiblemente lle votásemos a favor. Este non lle parece urgente, non lle... María José. Mira, teño un, por favor, tiña que aclarar por alusións de usted dunha factura de 500 euros. De 500 euros, unha factura que quedou pendiente de pago de 500 euros. De que? Dun autobús, Sí. do que falou. Sí. A factura esa foi dun grupo Cántigas e Agrimos, de Santiago, que non cobraron nada, e só que cobraba para a mostra folclórica do 24. Como María José nos cesou mismo pasar as festas, non nos deu tempo a pagarla. Pero a factura non facía falta ou propuesta de gasto porque non chegaba a 600 euros. A factura era esta, e queda aquí aclarado. Eu non usamos o único que lle pedimos... Non usamos o autobús para ir de excursión, nin para... Pero é que iso dice usted. Claro. No, Pero é que como nos cesaron o día 10 de setiembre, o día 9 de setiembre, isto foi do día 4, non se deu tempo para. Pero nin facían falla 3 presupostos. Si eso non lo dice, perdón, si eso non lo dice, cando lle preguntamos, xa estaba todo. Xa, pero eu non me acordaba, Quedou aclarado e factura pagada e punto. Eu non me acordo de todo. Quedou aclarado e factura. Por eso eu factura estou aclarando aí, pero te parecía que puñían duda de que para que fora aquela factura. É agradecido, como aclarar. Cántigas e Agarimo de Santiago, que non cobraron nada, Vale, solo o transporte. pareceme ben. María José. Teño dos rogos, por favor. No parque, no tobogán, na subida hacia a baixada do tobogán grande, unha das tablas está totalmente desprendida e móvese cos nenos. Unha das tablas? Sí, por favor mandas alguén mañá ou eso agradezo porque pode meter un neno, levantárselle encima e virlle para a cara. Quedou posta no sitio, pero de todos modos está totalmente, desprendeuse dos dous lados. Vale. Outro rogo é que cando haxa persoal, que eu xa sei que o problema é o persoal, como sempre, as aceras, por favor, que se repasen as silvas, porque están tal, cando haxa persoal, por favor, que as aceras, porque claro, as persoas maiores poden enganchar. Sí, vale. Algo máis? Algo máis, María? Algo máis? Vale. Levántase sesión.